Hoxe, alumnos do IES Baldo Asma recibiron a visita do ilustrador e escritor Abraham Carreiro, que xunto con Matías Segura escribiron o libro Xoelki, as aventuras dun ciberpirata. Organizada en 11 capítulos e que conta a historia dun rapaz que se atopa con que non pode entrar no seu xogo preferido na rede. O director informa no colexo que non hai internet, porque algúns alumnos entraron en xogos de rede, cousa proibida no centro, e os equipos infectáronse cun virus. Xoelki queda preocupado porque el foi un dos que entrou na rede. A partir de aí, comeza a aventura. É unha historia de ciberpiratas, a inspiración pois, é todo o mundo que nos rodea, de pois, o que pasa coas redes sociais, coa ciberpiratería, con que pechan webs, que os gobernos pois, teñen guerras cibernéticas entre eles, non? Como sei, Irán, Israel ou Estados Unidos con China ou así. E despois o entorno onde viven eles pois, é o mundo tamén que nos rodea a todos nós. Abraham tamén se dedica a facer cómics e libros para público infantil. A súa destreza quedou patente hoxe na aula do IES Baldo Asma, onde os alumnos e profesores quedaron maravillados do bo facer deste gran profesional. Home, eles gustalles moito de coñecer o propio autor, non? De ver o escritor. Pero hoxe quedaronse impactados porque, ademais de ser escritor e ilustrador, é claro, eles ao ver a rapidez que dibuxas, claro, quedámonos todos, non? O sea, foi moi bonito. E a presentación tamén estivo moi ben o que trouxo preparado. Esta xa é a segunda entrega, a primeira leuse o ano pasado, e como gustou moito, decidiron ler a segunda este ano. A primeira parte leuse o ano pasado, non só en segundo da ESO, entón este ano en segundo da ESO repetiuse porque tivo moito éxito, e decidimos que os que estaban agora en terceiro pues, lerían a segunda parte. Non? O rapaz da editorial foi o que nos puxo en contacto con Abraham, que tivo a boa vontade de vir aquí, foise deixando así para máis adiante, para que puderan ler os rapaces con tranquilidade. Este ano non dá tempo para máis actividades deste estilo, pero terán continuidade no vindeiro curso. Esta é a segunda que fixamos este curso e xa non vai dar tempo para máis, pero supoño que o ano que ven que se poderá seguir, sí, traballando con iso. Un libro altamente recomendado para todos os amantes do mundo da rede.